día grande das nosas festas, día en que temos que preparar o noso corpo para a grande encheta a que estamos obrigados todos os fillos do Gran Canedo, pai da nosa hora. Levamos un ano de mortificación, un ano de pecados que hoxe temos que juzgar. Coa ridícula disculpa da crise, levamos un ano privados do placer de gastar, de beber, de xantar, e en algún caso extremo, privados incluso da obligación de fornicar, deixando así sen sentido o don que o gran rei Momo e a divina natureza lle otorgaron ao noso santo patrón e irmán maior Canedo. A gran caralla! A gran caralla! Un carallo, admiración de todos os povos da bisbarra e envexa das outras ordes mendicantes. Pero por fin estamos con Troia, no seu día grande. Esta festa dos excesos e todos aqueles que non se sometan aos principios da nosa orde cometen a gravísima falta de ofensa a Fray Canedo e ao mismísimo rei Momo, único señor Montroido, festa universal da carne. Debemos estes días, pois, guardar determinados preceptos de obrigado cumprimento. Estes son, pois, os consellos que vos dou para que non callades no gravísimo pecado da moralidade. O primeiro pecado contra o que debemos loitar é o gravísimo pecado da pereza. Hai quen pensa equivocadamente que a pereza é un dom ao que temos dereito e que podemos pasar estes días tumbados no sofá, vendo a televisión, coa disculpa do frío, da choiva ou do vento. Gravísimo erro! Non hai falta máis grande que a preguiza. Estamos obrigados, pois, a sair ás rúas, misturarnos coa xente e acudir a todos os bailes, cuchipandas e procesións que en honor do noso patrón se celebren estes días. Así, pois, a preguiza queda desterrada. E agora moi importante, escoitade ben, irmáns, que sobre a moralidade hai moita confusión. A gula. Debemos respetar o sagrado pecado da gula. Os moralistas din que comer en exceso é gula e que a gula é pecado. Eu digo, mentira, irmáns. Mentira! Iso será na Cuaresma, en Pentecostés. Agora, a nosa obriga destes días é xantar ata fartura, beber ata caer de cu, e respetar a máxima do Gran Canedo, que na súa regla primeira nos ensina que quen come ben, bebe ben. Quen bebe ben, durme ben. E quen durme ben non peca. E o que non peca vai ao ceo. Pero se ademais bota un canivete ben botado, vai ao ceo contento, irmán. Por tanto, estes días estamos obrigados a beber moito, xantar moito, dormir pouco e foder moitísimo. Queda terminantemente prohibido facerlle caso ao médico, que di que temos que ter cuidado co colesterol e as grasas. Ah, mariconaxo. Cuidado se temos todo ano, pero estes son días especiais, días dedicados a Fray Canedo. E Fray Canedo gusta do colesterol, das grasas, dos doces e dos chupitos en abundancia. Estes días, por tanto, é pecado gravísimo, gravísimo, comer yogur. Quedan prohibidas as verduras e as ensaladas e a froita non se debe beber nin nos escaparates. Os que estean a dieta deben suspender inmediatamente, sin avisar nin a médicos nin aos parientes, que a menudo son malos conselleiros e nos piden sacrificios que non queren para eles. Tamén están prohibidos os cereais de fibra e todas esas trapalladas que axudan a digestión. Irmáns, é importante a vida natural, deixar que o organismo actúe por si só. Os que padezan flatulencias deben aumentar as dosis de alimentos fariñentos. Estes alimentos provocarán grandes
grandes gases no noso organismo que buscarán o exterior por ese conducto cuya saída está ao final da espalda e que recibe o fermoso e nunca superado nome de cu. Aí temos unha boa de boca para Fray Canelo. Xa se rí e que entende a mensaxe. Efectivamente, irmáns e irmás, non debemos avergoñarnos diso, nin reprimilo. A Fray Canelo encántalle a música e non hai música máis fermosa aos oídos do noso patrón que a producida por eses gases cando saen polo cu. A divina música dos peitos. E todos os seus cofrades estamos obrigados a botalos nas súas infinitas variedades sonoras e musicais e gorda do noso patrón. Irmáns, estes son días de algarada, trangallada e troula. Estamos obrigados a celebrarlos con cánticos e salvos de gloria. A música é, pois, elemento fundamental das celebracións. Expresa alegría, valbordo e felicidade. E nada gusta tanto do noso santo como a música natural que producimos co interior do noso corpo. Sendo desde sempre os peiros os máximos representantes desta modalidade músico-corporal. Irmáns, este é un apartado moi importante que non debemos tomar a lixeira. Debemos pensar seriamente, queridos cofrades, na formación dunha coral polifónica coa que poder expresar o noso recoñecemento ao noso patrón. Por tanto, sendo tan numerosos os membros da cofradía, é conveniente que, igual que nunha coral polifónica, poñámonos de acordo no momento de repartir as diferentes voces como diferentes tipos de peitos existen. Aqueles que pola súa condición física teñan no cu un conducto estreito formarán a sección de peidos semivocal ou pequeno peido. Xa cada un sabe o que faz. Estes peidos temos que dividilos en peido neto, peido aspirado ou peido medio. Atención para que non haxa confusións e cacofonías. O peido neto está composto de materia moi seca. Desliza o son dun canal estreito no que non cabería ninguna palla e tamén é coñecido como peido de señorita. É o equivalente ás voces agudas dos castrates. Tamén podríamos chamarlle peido violín ou peido de monxa. Valle moi ben as características das mulleres, así que todas aquelas que queráis formar parte da coral. O peido aspirado é un peido pequeno, semivocal, composto dunha materia húmeda e oscura. É como un peido de oca. Era igual o calibre do cu que o bote. É como a arpa dos peidos. Só se utiliza para momentos excelsos da representación. Poderíamos chamalo peido selecto. E por fin o peido medio é o máis común de todos os peidos. Eleva parte da melodía. Está feito de materia homogénea e calidade mediocre. Calquera de nós, repito, calquera de nós está ao alcance dese peido. Así que ninguén ten disculpa. E todos estamos obrigados a participar tirándonos destes días os mellores peidos da nosa vida e borra